Máis de 30 usuarios do complexo deportivo Piscina Concello de Vilagarcía manifestáronse en fronte ás instalacións para reclamar polo abandono no que se atopa o ximnasio. Segundo as súas queixas, as máquinas son moi antigas e a maioría non funcionan. Que o deterioro das instalacións son palpables e visibles. Que a gota que calmou o vaso foi que trouxeron máquinas de Pontevedra xa averiadas. E nos refuxeron aí, co espacio que tiñamos reducido, e nos la meteron no ximnasio con máquinas xa averiadas, é algo increíble. Entonces, claro, lle estamos dicindo todas estas cousas e fan caso omiso. Con esta denuncia pública, os afectados piden que tanto o Concello como o Serviocio, a empresa que xestiona o servizo, busquen unha solución e melloren as instalacións. Porque hai un letreiro aí a nosa izquierda que pon que están pensando en facer a ampliación da piscina, pensando en mellorar o pabillón de deportes, pero do ximnasio non pon nada. Entonces nós, claro, pagamos todos os meses e que dice Serviocio? Dice, no, é que como a concesión levamos varios anos de ano en ano, entonces resulta que non invertimos. E cojonudo, porque o que sí está claro é que vos cobrades cada mes, ganades cartos que non invertides e nos pagamos. O servicio é fatal. Dende Serviocio recoñecen que as máquinas non están no seu mellor estado e que están pendentes da renovación da concesión para investir en materiais novos. Pois sí que é certo que a maquinaria non é maquinaria de último modelo, son máquinas funcionais que funcionan, pero bueno, non son as últimas tecnoloxías do mercado. Estamos un poquinho pendientes do tema da concesión, de que resolva o concurso para poder facer unha boa inversión e renovar todo o material que necesitamos na instalación. Os usuarios esperan que atendan as súas queixas e non ter que seguir manifestándose.